boas, antes de nada, grazas por pinchar Ecocanles. Esta é a primeira vez que nos ves dicirche que parimos en xaneiro deste 2021. Podes darlle o play en YouTube cando gostes. Se xa nos coñeces, graciñas por voltar a nos. Achegámosvos de novo esas noticias molestas, estas protestas veciñais que pouca xente coñece, aquelas reivindicacións ecoloxistas que as diferentes administracións non lles interesa que se publiquen nin que se emitan. En definitiva, accións silenciadas tan importantes para tentar salvar o noso territorio e para defender o benestar de todas as especies que o habitamos. Fálavos Alba Pazos, pero as maranzas de todo isto é Cristóbal López. E traballamos xuntas, xunto con Monse Valencia, Alberto Rivera e Xaquín Pastoriza. A protagonista sempre, a cidadanía, comprometida co medio, a que esta canle lle dá voz. No Día Mundial dos Humidais recibimos unha moi boa nova. A lagoa de Antela será recuperada parcialmente. Así, alo menos, anunciouno a ministra para a Transición Ecolóxica. A Sociedade Galega de Historia Natural leva anos facendo xa pola súa conta traballos de restauración do que foi unha das lagoas máis importantes da Península Ibérica. Entrevistaremos neste programa Serafín González para coñecer máis estes labores que están levando a cabo e o que supón este anuncio para a liña. Xa saben que en Ecocanle temos unha sección fixa para debullar a actualidade cinexética. Estes días moi centrada no lobo pola oposición da Xunta á decisión do Ministerio de Transición Ecolóxica de protexer a especie. Alberto Rivero tamén falará desta volta da rula e da súa situación en Galicia, ademais da nova liña de subvencións á caza por parte do goberno de Feijóo. A Calzoa é unha praia de Vigo canina dende 2018. Ecoloxistas en Acción pide á Consellería de Medio Ambiente a protección urxente deste areal para mellorar a contorna, salvagardar as aves como a píllara e conservar a biodiversidade deste ecosistema. Para saber máis, o compañeiro Xaquín Pastoriza entrevistará a Ana Prado. E achegámonos a mobilización contra o novo plan forestal da Xunta. Comunidades de montes, ecoloxistas e organizacións sindicais e agrarias denuncian que vai beneficiar as empresas madeireiras e forestais a abrir a privatización dos montes veciñais, favorecer o monocultivo e, ademais, fará do noso monte moito máis vulnerable aos lumes e ao cambio climático, agravando así a situación de desertización e abandono do rural galego. Afondaremos neste danoso plan co presidente das comunidades de montes, Xosé Alfredo Pereira. O suído é moi rico, por iso mesmo sobrevoan varias ameazas. Por un lado, un novo proxecto eólico que pon en perigo as turbeiras da serra, imprescindibles para mitigar os efectos do cambio climático. Por outro lado, a explotación mineira. Para defender esta serra do Suído traballa a Asamblea do Suído. Falamos con Álex Cendón, un dos seus integrantes. Vivimos unha crise económica, social, tamén alimentaria e medioambiental, pero hai alternativas. Vainas contar en todos os programas Monse Valencia na súa sección Economía Ecolóxica. Hoxe falarános da Rede de Economía Alternativa Solidaria REAS xunto coa presidenta en Galicia, Marta Voz. Pois empezamos este primeiro programa de Ecocanle co que lles anunciábamos en titulares. A lagoa de Antela será restaurada parcialmente. Así, alo menos, foi o que anunciaron o 2 de febreiro, Día dos Humidais, tendo o Ministerio de Transición Ecolóxica. Este importante humedal da lagoa ocupaba máis de 40 km cadrados na chaira da Limia, pero nos anos 50, como xa de seguro saben, na ditadura de Franco foi desecada para ter terras agrícolas. Estamos cun bo coñecedor da lagoa, con Serafín González, presidente da Sociedade Galega de Historia Natural. Que tal, Serafín, como estás? Moi ben, boa tarde. Moitísimas grazas por atender a Ecocanle. Antes de nada, falamos, se che parece, un pouquiño sobre unha pequena historia así breve sobre a lagoa da Antela e que supuxo o desaugue da lagoa para a liña a nivel medioambiental. Bueno, xunto coa lagoa da Nava e coa lagoa de La Janda en Cádiz, a lagoa da Antela era unha das maiores lagoas ibéricas do interior. Non lagoa costeira, que aí hai outras máis grandes, pero no interior eran as tres maiores lagoas e todas elas foron desaugadas con fins agrícolas pois na segunda metade do século XX, continuando con as actividades e con as intencións de desaugamento que no caso da Antela se remontan ao século XIX, en concreto o primeiro cuarto do século XIX. Houve varios intentos no século XIX e na primeira metade do século XX que fracasaron, foron
parcialmente exitosos, pero ao final abandonados, e ao final, cunha lei de Franco do ano 1958, pois se decretou o saneamento e colonización da lagoa da Antela. Insisto, unha das maiores lagoas de auga doce do interior da Península Ibérica, e por si soa supuso a extinción como reproductoras dunha decena de especies de aves, tamén a desaparición do ganso común como reproductor na Península Ibérica, é unha perda moi importante de biodiversidade, tamén noutros grupos animais menos estudados. Pois falábamos ao principio que o día 2 de febreiro que se anunciou esta nova, non, de que a lagoa da Antela podería ser recuperada, restaurada parcialmente. Non sei vos, dende a Sociedade Galega de Historia Natural, como recibistes esta noticia, bueno, se vos sorprendeu ou pola conta estades así un pouco escépticos? Bueno, realmente por parte de tres asociacións, a Sociedade Galega de Historia Natural no que respecta a lagoa da Antela, a Asociación de Amigos de la Janda no que respecta a lagoa da Janda, e tamén unha asociación local de aves de Valencia no caso da lagoa de la Nava, xa se plantexara tamén precisamente o Miteco, o Ministerio, a posibilidade de recuperar esas tres grandes lagoas. Entón, a resposta ou a proposta do Ministerio de incidir nesas tres grandes lagoas, en boa medida presionado pola Unión Europea, pola situación dos humedais en toda España e tamén os problemas que hai no caso da calidade das augas, non? Entón, os humedais xogan un papel moi importante non só como refugio para a biodiversidade, senón tamén para asegurar un suministro de auga de calidade, en cantidade e de calidade. De aí ven, pois, bueno, esa iniciativa do Ministerio, insisto, espoleada polas peticións e os plantexamentos da Unión Europea e recollida, como non, nunha data moi salientable, que é nada menos que o 50 aniversario da asinatura da Convención de Ramsar. Por que credes que agora? Porque, bueno, tiña entendido que no Resiste Montreus que non era cualificada a lagoa da Antela como irrecuperable, non? Por que agora ese paso? Por a presión de Europa, como decías? Pola presión de Europa, en boa medida, e tamén por un cambio de sensibilidade no Ministerio. Quero decir que, por segunda vez na historia, en España temos un Ministerio de Medio Ambiente, cunha persoa que fai honor ao seu nome. No primeiro caso foi con Cristina Narbona, curiosamente son as dúas veces dúas mulleres. A primeira foi Cristina Narbona e agora é Teresa Rivera, non? Que teñen unha sensibilidade e unha formación ambiental notable, e de aí o recoñecemento polo interese dos humidais, non? Hai que buscar o xeito de conciliar os intereses dos cidadáns que aí teñen propiedades a utilización, pois, bueno, deses fondos de reconstrucción post-Covid ou de Next Generation, que se di da Unión Europea, non? É unha oportunidade que temos aí e que deberíamos de aproveitar. De feito, bueno, vos de restaurar a lagoa sabedes, non? Contanos un poquinho que traballos leva feito a sección Antela da Sociedade Galega de Historia Natural nesos espazos nos que foron antigas areiras. Bueno, a Sociedade Galega de Historia Natural, justamente hai 10 anos, conmemorando o 40 aniversario da Convención de Ramsar, creou unha sección Antela, que ten como objetivo, pois, recuperar os humidais relictos que hai na Limia e que ainda acubillan unha importante biodiversidade. Entón, ten intervido en diversos tipos de humidais, tanto naturais como artificiais. Un dos casos é nunha parcela propiedade da Sociedade Galega de Historia Natural na veiga de Vilaseca, que se restaurou como tal veiga asolagable, empregando os medios da propia sociedade e, sobre todo, con traballo de voluntarios e tamén do CDR de Lodoselo, non? Logo se está colaborando en recuperar nunhas parcelas do Bantegal tamén dun areeiro, pois, bueno, unha areeira na que hai unha poboación pequena pero importante de cardiño da lagoa e que tamén aí sirve de refugio para diversas especies de aves, non? Pero tal vez
A máis importante neste contexto do que estamos a falar, non só por superficie, senón polo simbólico que é o traballo que mantemos dende hai 6 anos cun gandeiro en extensivo na veiga de Gomareite. A veiga de Gomareite era parte do extremo noreste da Lagoa de Antela. En inverno era a lagoa e en verán era un pasteiro húmido onde se metía o gando en extensivo, sobre todo vacún. Despois da desecación convertiuse nunha terra seca, unha terra desaugada, e despois da concentración parcelaria foise convertindo primeiro nun vertedoiro de pedras e de tocóns da concentración parcelaria, despois foise desenerando nun vertedoiro de todo tipo de residuos, e no resto desa zona se retirou a capa de terra vegetal e o que se provocou é que fora asolagable outra vez. Entón, nesa zona eran originalmente 16 hectáreas e agora estamos traballando xa en 20, o que se está literalmente convertindo o que era un antigo vertedeiro, recuperando como unha zona moi importante para a biodiversidade e tamén para o mantemento dunha gandería en extensivo por parte dun veciño local. É dicir, está contribuindo a manter a poboación no rural, está contribuindo a eses incrementos de ingresos nesta poboación, pero ademais está axudando a manter a humidade e depurando as augas na cabeceira do río Limia, e ademais está axudando a conservar nada menos que a cuarta parte da poboación mundial de Eryngium viviparum está nesa parcela, nesas 20 hectáreas, e ademais nesas 20 hectáreas e tamén na contorna de cultivos e pasteiros que hai ao redor, actualmente está tamén criando a cuarta parte da poboación galega da conícora. Crees que, estamos ante unha boa nova e hai esperanza de que se leve a cabo, porque moitas veces, hai moitas promesas que despois quedan no papel, simplemente. Están aí, hai un compromiso público por parte do Ministerio, como sempre, coas palabras dos políticos, moitas veces hai moitas promesas, pero despois non se concretan en feitos. Agardemos que neste caso sexa diferente e que efectivamente sexa un primeiro paso para esa recuperación parcial que podería ser moi beneficiosa para toda a comarca, dende un punto de vista económico, socioeconómico, dende un punto de vista da calidade das augas e tamén desde un punto de vista da conservación da biodiversidade e da recuperación dun paisaxe agora mesmo desaparecido. Para nós é un placer empezar este programa con esta boa noticia, que non todos son queixas, protestas e desfeitas. Moitísimas gracias, Serafín, por atendernos. Gracias a vos. Gracias. Seguimos, como vos contábamos no primeiro programa de Cocanle, o número 0, imos ter unha sección fixa que se chama Informe Cinexético, que está conducida por noso compañeiro Alberto Rivero. Hoxe vainos falar sobre todo de lobos, que moito teñen centrado o debate estes días, non? Si, compañeiro? Sí, efectivamente. Vamos a falar un pouco de toda a controversia que hai entre o poder político e a ciencia. Non esquezamos que este é un discurso científico. Pero ademais tras máis temas, non só vas falar do lobo, non? Sí, efectivamente, porque toda a polémica do lobo está a eclipsar a desprotección da rula, que tamén se estuvo a discutir nesa mesma mesa das comunidades autónomas, non? Na mesa da biodiversidade. E, efectivamente, os gobernos autonómicos apoiaron a protección do lobo, pero non apoiaron a protección da rula, e en Galicia temos unha situación moi concreta ca rula na comarca da Limia. Genial, pois nada, deixámosche para que nos ilustres ca túa sapiencia. Moitas grazas, Alba. Pois damos comezo ao informe cinexético desta nova entrega da Ecocanle. Imos comenzar por, como sabedes, o lobo ibérico está en proceso de ser protegido, agora mesmo estamos en exposición pública para presentar alegacións a proposta do Miteco, e, hai varias frontes abertas entre aqueles que defenden a súa caza e aqueles que son contrarios á caza do lobo, non? Neste contexto, sabemos que o mes pasado xa vos contei que apareceran varios exemplares de lobo, un en Cualedro e outro na Estrada,
E desta volta temos que lamentar a aparición do outro exemplar tamén cazado ilegalmente no concello de Ourensán de Agudiña. Foi denunciado polas axentes medioambientais en redes sociais, non? Hai quen está a apuntar a que isto é unha forma de presión por parte de certos grupos para que non se faga efectiva a protección do lobo. En Bargantes temos que dicir que, bueno, que estes lobos están aparecendo en zonas nas que clásicamente aparecen lobos mortos, non? Xa no ano 2006 a FEGA denunciaba precisamente no concello de Agudiña a unha sociedade de cazadores que estaba a comercializar a caza do lobo, dun lobo por 3.000 euros, non? Tempo despois, xa no ano 2015, tamén a DEGA denunciaba algo similar, pero desta volta nos Ancares. No ano 2017 prodúcese un feito bastante curioso, a ver se son quen de contámelo rápido, que, bueno, pues un señor que vivía en Cáceres quixo homologar un trofeo como o lobo máis grande cazado en Galicia, o levou a onde se homologan este tipo de cousas. Cando estaban a piques de darlle o diploma como o lobo máis grande cazado en España nese ano, algo levantou sospeitas e que el dicía que se cazaba na Agudiña. Non foi así, finalmente se descubriu que había unha falsidade documental e que o precinto proviña de Castrelo do Val, concretamente do coto de caza de Campo de Cerros, xa que o coto de Agudiña non tiña autorización para matar lobos. Finalmente, a investigación da Garda Civil, en colaboración co xulgado de Verín, deu como resultado no ano 2020 que se descubrira que se lo fora cazado ao parecer en Xinzo. Por que vos conto todo isto? Pois que precisamente a Xunta de Galicia está facendo oposición á protección do lobo. Para eso sacou un informe no que di que dende 2013 non se cazou legalmente ningún lobo en Galicia, o cal contrasta poderosamente o agradecimento do Seprona nesta noticia que vos conto, na que agradece especificamente a colaboración da Consellería de Medio Ambiente, que é a que emite o precinto do lobo de Castrelo do Val. Por lo tanto, cremos que ese lobo, si había un permiso, o sea, que se usou para blanquear a caza do lobo doutro punto da xeografía, non? Con todo isto do lobo non queremos perder o norte, queremos seguir reivindicando que a rula deixe de ser especie cinexética. Na mesma mesa na que as comunidades autónomas se reúnen co Ministerio para a Transición Ecolóxica, se decidía se a rula iba a ser ou non unha especie protexida para incluíla no catálogo de especies ameazadas en España coa categoría de vulnerable. Lamentablemente, esa votación quedou a empate, por lo tanto, agora mesmo a pelota está no tellado do Ministerio. Galicia tamén se manifestou abertamente en contra da protección da rula, a pesar de que a rula en Galicia somente se caza en 8 tecores da Limia, que é onde se permite a media veda. A media veda é un tipo de caza que xa vos contei noutra ocasión, que se produce entre os meses de agosto e setembro, non? É moi perjudicial para a especie, por qué? Porque na Limia se producen as concentracións de alimentación, as concentracións de alimentación previas á migración cara a África, non? A rula non lle afecta a caza menor en inverno porque non é unha especie que pase o inverno en Galicia. Por lo tanto, cando se produce a media veda nos tecores da Limia, producese despois da seitura. Entón, bandos mixtos de pombos, pombas zuras, pombas bravías e rulas se xuntan para aproveitar o grao que queda no chan despois de facer a seitura. Ese momento no que se aproveita para cazar, se dispara a bulto os bandos e se dispersan. Por lo tanto, non teñen, o sea, se incide negativamente na condición que os exemplares teñen para asumir esa migración. Se nos deixas alimentarse con tranquilidade e non nos deixas formar eses bandos, finalmente parten en desigualdade de condicións, non? Por iso, dende aquí reivindicamos o fin da media veda na bisbarra ourensá da Limia. E por último, que vos vou a contar? Pois que a Xunta acaba de sacar unha nova liña de financiación de forma de subvención para o mundo da caza. En que consiste? Pois son 200.000 euros, ata un máximo de 10.000 euros por coto,
para desbrozar. Isto quere dicir, según di a propia liña de subvencións, que hai que primar o coello e a perdiz por riba do resto de especies, e para ello van a desbrozar o monte baixo. En principio, o monte baixo tamén é un hábitat deste tipo de especies. Tamén lles van a pagar por sementar trigo, o cal non me cuadra moi ben coa aposta xeralizada polo regadío, por exemplo, na bisbarra que vos comentaba antes, na limia, que se está aproveitando en lugar de por cultivos de secano, como pode ser o trigo, que favorecería estas especies, por cultivos de regadío, como cebolas, patacas, repollo e tal, non? E diredes, bueno, a pataca da limia é tradicional de ali, eu sí, pero a pataca da limia era de secano, non era de regadío. Bueno, como vos iba dicindo, esta nova liña de subvencións nos parece unha nova peaxe, vale? Por parte da Xunta, polo apoio incondicional que as federacións de caza lle fan, e entra en clara contradición coa conservación dunha especie que está desaparecendo dos nosos montes, como son as rapinas cincenta e a gata fornela. Son dúas especies de aves rapaces que teñen no monte baixo das montañas o seu principal hábitat natural. Ambos están dentro do catálogo galego de especies ameazadas e tamén no catálogo español de especies amenazadas, con sendas categorías de vulnerable e en perigo de extinción. Que significa isto? Que se está a destruir o hábitat natural dunha especie en perigo para favorecer unha especie cinexética cuyo principal orixe son as granxas cinexéticas que se dan por todo o país. Que quere dicir isto? Que o que fan é desbrozar o monte baixo, 2 días antes da caza, soltar os animais de granxa, matalos e por riba paganlles. Bueno, cada un que saca as súas propias conclusións. E bueno, ata aquí o informe cinexético da Ecocanle. Deixo vos con Alba. Pois deixamos por agora Alberto Rivero e imos a saudar o noso compañeiro Xaquín Pastoriza, reporteiro pola zona suroeste do país. Bueno, reporteiro nestes tempos de coronavirus, xa saben, dende a casa, pero está moi ben acompañado por Ana Prado, que é integrante de Ecoloxistas en Acción e que está na praia da Calzoa. Boas, que tal? Hola, que tal, Alba? Que tal, Ana? Esta praia da Calzoa foi declarada no 2018 praia canina, algo que para os ecoloxistas está a prexudicar a aves como a píllara. Piden a Consellería de Medio Ambiente a protección urxente do ecosistema natural da Calzoa, Xunqueira dos Lagares. Vai nos contar máis Xaquín. Efectivamente, estamos na praia da Calzoa con Ana Prado, bióloga do Grupo Mariño de Ecoloxistas en Acción Vigo. Ana, que valores naturais ten este espazo da Calzoa? Esta praia da Calzoa e a Foz dos Lagares é a zona da costa de Vigo con máis biodiversidade. Isto é debido a diferentes factores. Aquí desemboca o río Lagares, que é o río con diferencia máis caudaloso, de máis caudal de Vigo. Desemboca conformando un humidal. Os humidais son ecosistemas que están protegidos, están recollidos no convenio Ramsar, non só por estar en perigo de desaparición, sino tamén porque albergan unha enorme biodiversidade. Hai cálculos que estiman que un 12% das especies que coñecidas atópanse nos humidais. E toda esa biodiversidade, todas esas especies utilizan indistintamente ao espacio da marisma e da praia, que están conectadas. Non hai para elas unha barreira que as impida ir dun sitio a outro. E por iso, aquí na praia podemos atopar moitas veces non só especies que son propias do mar, mariñas, sino tamén especies propias de cursos fluviais, pois como a garzota, a garza real, o picapeixe. Iso por un lado. Por outro lado, antes xusto de ser declarada como canina, no 2018, aquí tamén era frecuente a presencia, dous anos máis ou menos antes, a presencia de lontras.
Estas especies tamén están protegidas por un convenio, por o convenio de Berna, e ademais están incluídas nunha directiva europea que se chama Habitats. Ese que nos di que non somente temos que proteger a especie, temos que proteger tamén o seu ecosistema. Outro motivo tamén pola que esta praia é tan biodiversa é a existencia das pouquiñas playas que quedan en Vigo, onde hai un anélido que está agochado, soterrado na area, que se chama gusano arenícola. Ese é o alimento de numerosas aves limícolas, como os mazaricos, os pilros, etc. En 2018, o Concello de Vigo declarou unha praia canina todo o ano. Que consecuencias tivo isto, Ana? A declaración desta praia, justamente a da Calzoa como praia canina, pois mira, o que pasa aquí non é nada que estemos a inventar aquí na Calzoa. Ao longo de todo o planeta xa contactamos con moitísimos científicos e científicas expertos que están a estudiar os efectos que causan a presencia de cans soltos nas praias. Estamos nun momento de perda de biodiversidade global, pero no caso das aves, sobre todo litorais, esta actividade tan popular de levar cans ás praias está a darlles a estocada final. E iso, pois temos contactado, pois por exemplo, hai un ecólogo da Universidade de Valencia que se chama Miguel Ángel Gómez Serrano, que acaba de publicar un artículo no que ele evalúa os factores que poden causar molestias a unha especie que se chama, que é a pillara das dunas, Charadius adelsandrinus. El, por exemplo, pois estudiou factores como a presencia de vehículos motorizados nas praias, helicópteros que pasen voando, persoas que pasean sin cans e persoas que pasean con cans. E con moita diferencia no seu estudio, e como te digo, en estudios ao longo de países de todo o mundo, se chega á conclusión de que, con moita diferencia, a molestia causada por persoas con cans é a máis grave de todas, ata o punto de botar abaixo a reproducción destas especies. Non fai falta que os ataquen directamente, simplemente con a presencia de cans fai que elas teñan que sair voando constantemente, gastando moita enerxía. Por exemplo, no caso das aves migratorias, iso conleva non poder chegar moitas veces aos seus territorios de cría. Que accións se están levando a cabo para proteger este ecosistema, para reclamar a súa posta en valor? Ecoloxistas en Acción o que solicitamos encarecidamente tanto ao Concello de Vigo como a Consellería de Medio Ambiente, a Costas, é que inclúan este espacio, esta contorna da praia da Calzoa e a desembocadura do río, a Marisma, a Xunqueira do Lagares, que a inclúan no enil do Vao Baluarte, para que non haxa unha fragmentación deste ecosistema e que haxa unha continuidade lóxica. E por outro lado, tamén temos presentado outras accións, pois como por exemplo, está a punto de aprobarse unha ordenanza exclusiva, específica de playas para o Concello de Vigo, e temos aí presentado varias alegacións e varias suxestións que esperamos que se sean atendidas. Moitas grazas, Ana. Moi interesante. A verdade é que a movilización da veciñanza, en concreto, pois tamén de Ecoloxistas en Acción Vigo con este tema, está sendo moi importante, mesmo chegando ata as portas do Parlamento Europeo, onde se presentou unha petición ante a Comisión Europea que foi aceptada, denunciando pois esta situación, demandando das institucións europeas que protexan realmente este espacio. Así que a loita continúa. Devolvemos a conexión a Alba. Hasta logo. O 23 de febreiro, a Organización Galega de Comunidades de Montes, máis organizacións sindicais ecoloxistas agrarias, amosaron a súa oposición á primeira revisión do Plan Forestal de Galiza, que precisamente comezou a debaterse no Parlamento de Galicia ese mesmo día. Rexeitan que o Partido Popular tramitara ese plan sen consenso social e que responde únicamente a intereses productivistas, poñendo a ordenación do monte nas mans de empresas madeireiras e forestais. Xosé Alfredo Pereira, presidente das Comunidades de Montes de Galicia, contanos máis motivos polos que están en contra deste novo plan da Xunta dende esa mesma concentración do martes. Xosé. Bueno, as razóns para oporse a este plan forestal das entidades aquí que estamos presentes, en primeiro lugar, porque se fixo en base a un inventario forestal estatal
non adaptada á realidade, de feito data do ano 2009, e incluso nas técnicas dese plan non é quen de distinguir entre superficies eucaliptais nítense de glóbulos. A parte disso, foi un plan que non ten consenso do sector. É certo que acadou unha maioría no Consello Forestal, pero non unanimidade, porque hubo 4 entidades que nos manifestamos xa no Consello Forestal en contra da primeira revisión do Plano Forestal de Galicia. Non foi un proceso participativo, aí é certo que participamos as 4 entidades que formamos parte do Consello Forestal, pero non participou o resto das entidades que viven, se esteran e traballan no medio rural. E ademais de todo isto, o que plantexa o plan non é un monte multifuncional e diversificado, sino que plantexa un monte somente produtivista, pero incluso dentro do produtivismo enfocado hacia o forestalismo e case en rese de monocultivo. Deixa a ordenación do monte máis dos empresarios e nós entendemos que o monte ten que ser multifuncional e sustentable. Xosé, como vos afecta as comunidades de montes? Ben, esta primeira revisión do plano forestal, o respecto do monte veciñales, é totalmente lesivo en varios aspectos. No primeiro aspecto é que plantexa para o futuro unha revisión, unha modificación da lei de montes veciñales en dous aspectos que son moi peligrosos. Un aspecto é volver a definir o concepto de veciñanza comuneira. Eles entenden que non ten por que ser somente os homes e mulleres que viven nun lugar, na aldea ou na parroquia, sino que tamén deben estar incluídos nese concepto aqueles que teñan alguna relación co monte, é dicir, accionistas de Fenosa, accionistas de parques eólicos, cazadores, accionistas de ENCE, etc. O segundo tema peligroso é que mantén intactas todas as legislacións agresivas que, sobre todo dentro do 2013 para cá, afectan ao monte veciñal. En declaración en estado de grave abandono, e unha vez declarado por cuestións tan burocráticas como non enviar o listado de comuneiros e comuneiras, entregar a unha empresa forestal madeireira por un período de 50 anos. 50 anos é un período suficiente para que se perda a memoria de que aquel lugar, naquela aldea ou naquela parroquia algún día existía un monte veciñal. E despois, outra cuestión é plantear xa descaradamente o dotar as comunidades de montes de persoa xurídica. Isto significa llanamente que vai desaparecer o concepto xermánico da titularidade veciñal e co cal os montes pasarán a poder ser vendidos, embargados, divididos, é dicir, van a proceder a privatización. É curioso porque a veces parece que avanzamos e retrocedemos. Curiosamente, o que plantexa este plano forestal son unhas conclusións sacadas nun congreso de montes veciñales do ano 1995 que foi organizado pola propia Consellería e pola Asociación Forestal de Galicia. 22 anos despois que as comunidades de montes organizadas paramos este intento de privatización, volven á carga. Estamos retrocedendo. Pola contra, como entendedes que debería ser entón o plan forestal novo de Galicia? Bueno, en liñas sintéticas nos entendemos que ten que procederse a elaboración de unha política de montes donde estén participados todos os sectores, non só os titulares dos montes, sino tamén movimento ecologistas, centrais sindicales, usuarios, que teña un marco concreto. E un marco concreto é ir acadando hacia un monte multifuncional sustentable e que a principal decisión dentro dese marco seña o que decidan as comunidades de montes, porque os que deciden as comunidades de montes son decisións asamblearias e democráticas. Entonces, isto sería clave. Por outra parte, respecto aos montes particulares, non cabe duda de que a solución para eles sería a unidade de xestión. E, bueno, eu creo que Galicia houve unha experiencia interesante que foi no goberno do partido cas unidades de xestión forestal que eran, creo que son a peza clave para esta xestión en común. Isto o Partido Popular eliminou no nada máis que chegou a poder e inventou o rollo que se chama software e a práctica 12 anos despois é que non hai 4 ou 5 softwares feitas. Estas son as claves para... E despois o último punto é que hai que reforzar o carácter xermánico da propiedade veciñal, hai que reforzar as decisións democráticas e asamblearias das comunidades de montes e esta debe ser a clave de que o monte veciñal debe seguir sendo unha propiedade xermánica, é dicir, unha propiedade nin pública nin privada, senón comunitaria. Imos agora ata Serra do Suído. Ali está Álex Cendón, membro da Asamblea que defende esta serra de diversas ameazas. Boas, Álex, antes de nada, contanos como naceu ese colectivo do que ti formas parte e con que obxectivo naceu. Hola, Alba.
A Asamblea do Subido naceu hai xa 25 anos no Concello de Covelo, na Serra do Subido, e foi froito das necesidades que teñamos daquela de defender o rico patrimonio tanto cultural como natural que ten este lugar. Estivemos en activo durante moito tempo. Grazas a esa actividade paralizamos 3 parques eólicos aquí na Serra do Subido, porque este lugar está proposto para formar parte da rede Natura 2000, e tamén paralizamos moitas canteiras e outros proxectos lesivos para os valores ecolóxicos que garda este contorno. Tamén, co paso do tempo, fixemos máis cousas, tamén intervimos en obras de concentración parcelaria na bacía do río Tea. Conseguimos tamén, grazas ao noso esforzo de traballo, pois paralizar pistas, representar pistas que se fixeran nestes labores de concentración parcelaria. E, sobre todo, hai 25 anos, logramos poñer no mapa de Galicia a Serra do Subido, que era un contorno pouco coñecido. Desculpa o ruido, fai tanto vento ali no alto que mesmo era bastante complicado gravar a Alex. Despois dun cuarto de século, por que retomades entón a actividade? Por algo vos seguro que non. Vémonos obrigados a retomar a actividade porque despois deses 25 anos vemos que a Serra do Subido segue sen protección legal, é dicir, que está na mesma situación que hai 25 anos. Non ten ninguna figura de protección legal ou incluso peor que hai 25 anos. A Xunta de Galicia está a adiar ao infinito a declaración da Serra do Subido para formar parte da rede Natura 2000, para facilitar que unha serie de proxectos se fagan nela e que non teñan ningún tipo de pexa. Estou a falar de parques eólicos e minas de metais raros. Isto levounos entón a reactivarnos e volver a loitar para que polo menos se saiba a injustiza que supón isto tanto para a veciñanza da Serra do Subido como tamén o grande impacto ambiental que vai conlevar a instalación de grandes parques eólicos, de liñas de evacuación de electricidade, subestacións eléctricas, kilómetros e kilómetros de pistas para dar acceso a estas novas instalacións, as minas, canteiras, que cando a Xunta de Galicia, por requerimento da Comisión Europea, declare o Subido dentro da rede Natura 2000, xa vai ser tarde, xa vai estar un dano irreparable. Unha das ameazas pro Subido, e en concreto para as turbeiras, é precisamente un novo proxecto eólico. Alex, contanos. No ano 2007 nos conseguimos paralizar ese proxecto eólico. A Acciona, aínda así, fixo unha pista polo medio da turbeira, danando de xeito severo a turbeira da Chan do Libro. Hoxe, outra vez, debido ao desleixo da Xunta de Galicia e a súa cooperación, xa que traballa no servizo das grandes corporacións e multinacionais, pois o mesmo proxecto eólico volve a carga, queren volver a facelo, así que para iso nos estamos intentando facer forza para volverlo a paralizar e conseguir que este lugar forme canto antes parte da rede Natura 2000. E por que é preciso conservar e defender a esas turbeiras? A turbeira da Chan do Libro, na Serra do Subido, na parroquia covelense de Campo, é un bon exemplo de turbeira da Serra do Subido. Hai moitas hectáreas de turbeiras neste lugar. As turbeiras son un hábitat ecolóxico moi importante, como dixen, porque funcionan basicamente como reservorios de auga. Van retendo a auga da chuvia e logo pouco a pouco esa auga van soltando para nutrir os diferentes ríos que nacen neste lugar. Na Serra do Subido nace o río Avia, nace o río Itabén, nace o río Tea, e tamén incluso podemos considerar que hai nacentes do río Verdugo. Ademais de funcionar como reservorios de auga, tamén, debido á súa morfoloxía, pois hai unhas determinadas plantas, especies vegetais, que solamente nacen e se desenvolven nestes lugares húmidos. Gigantes de vento, pero tamén proxectos mineiros fan perigar este maravilloso lugar no que se atopa Alex, non? Continuamos na Serra do Subido, as miñas costas, vemos a zona central da serra que se corresponde coa Chan do Val do Home. O propio topónimo
fai referencia á súa humidade. De feito, na Chan do Val do Home hai varias turbeiras que nutren de auga ao río Oitabén. E o río Oitabén é que nutre de auga o encoro de Eiras. O encoro de Eiras ten acumulada auga para surtir de auga de consumo humano á área metropolitana da cidade de Vigo. É dicir, que se este lugar, finalmente, segundo os plans da Xunta de Galicia, é concedido para a explotación mineira en superficie, para extraer litio, tántalo, niobio e wolframio, pois vai afectar directamente á calidade da auga da que se nutre a cidade de Vigo para o seu consumo. E iso, dende logo, non o podemos permitir. É totalmente contradictorio. Ou apostamos pola explotación destes minerais ou apostamos porque a cidade de Vigo continúe tendo un servizo de suministro de auga de alta calidade. Pois imos rematando este segundo programa con outra sección que lle chamamos Economía Ecolóxica, que contamos ter todas as entregas, todos os programas. Unha visión en positivo para rematar con bo sabor de boca. Monse Valencia, nosa compañeira que nos vai presentar alternativas a tanta desfeita, para ver luz, para saber que hai outros xeitos de ser e de estar no mundo. Boas, Monse, que tal? Xa andas por aí, non é? Sí, aquí estamos, Alba, boa tarde. Iso é, Alba, como acabas de dicir, outros xeitos de ser, de estar e de facer. Unha economía alternativa que loita contra as desigualdades e a pobreza, que fai fronte ao capitalismo e á crise climática. Marta Bo vai nos contar que é REAS e cales son os seus principios e medidas, e como xorde a idea de Benmercado como iniciativa comunitaria. Marta, boa tarde. Boa tarde, Monse. Bueno, pois contovos así un pouquiño por riba o que é REAS e o que é REAS Galicia, non? Que REAS é unha rede a nivel estatal na que están unha serie de entidades que forman parte da economía social e solidaria. Ao ser unha rede estatal, pois ten delegacións ou sedes territoriais en diferentes lugares do Estado e entre eles está REAS Galicia, que, somos unha rede de entidades, agora mesmo contamos con 18 entidades socias e 11 persoas colaboradoras que tamén poden ser socias a nivel individual. E, o que nos caracteriza un pouco é que todas esas cousas que dixeches é unha serie de principios que nos fan traballar conxuntamente para visibilizalos e para conseguir que a sociedade forme parte deles, non? E esa serie de principios, temos unha carta solidaria no que se enumeran e se describen, podes ver a nosa web onde se ve todo isto. Pero, así resumindo, son unha serie de principios que nos conectan con o noso entorno, que son a equidade, o traballo, entendendo o traballo como ese non só un emprego, unha labor que nos dá cartos, senón todo o que engloba, non? E tamén visibilizando todos eses traballos de tarefas reproductivas que ata agora quedaban un poquinho atrás. Equidade, traballo, cooperación, compromiso co entorno e sen fins lucrativos, que non quere dicir que sexamos ONGs, senón quere dicir que o salario non entendemos que sexa un lucro e a partir de aí os beneficios van revertir sobre a propia entidade ou sobre o entorno no que están, non? E, sostenibilidade ambiental, que se me estaba quedando atrás, que é fundamental. Vale, e seguindo todos esos principios, levamos a cabo diferentes tarefas e diferentes proxectos, e un deles, ou un dos que está ocupando bastante tempo neste momento, é o Benmercado que falaches, non? Que é unha ferramenta, é unha plataforma web onde o que se pretende é que todas as entidades ou todos os proxectos, todas as grandes persoas que están facendo pequenas cousas no seu territorio, que queiran ofrecer os seus servicios, os seus produtos nesta plataforma, non? Que sigan estes principios, que teñamos este nexo en común. Entón, simplemente é unha web, pero non só unha web, sino que ten todo iso detrás dunha filosofía común
que pretendemos dar cabida, non? Que moitas veces hai eso, pequenos proxectiños que non teñen as vías, que non están nos circuitos convencionais, saíndonos un pouco desto e intentando loitar contra o capitalismo, que sempre vai estar aí, promovendo o consumo responsable, pois creamos esta plataforma e, bueno, está aí, benmercado.gal, que tamén podes visitar. Moi ben, Marta. En canto ás institucións, cal é a postura dos gobernos fronte á economía social e solidaria? Hai apoios, hai desconfianza? Como vedes dende Reas? Pois, a ver, así no global e no xeral non é algo que interese, non é algo que se promova dende as institucións políticas, porque, bueno, tal como está conformado o mundo agora mesmo, sen os mercados capitalistas, pois é moi difícil entender os poderes políticos, non? Eses poderes políticos institucionais, non a política de base. Entón, no xeral, podemos dicir que é algo que non interesa e no xeral podemos dicir que é algo que non se apoia e que non aparece en ningún lugar legislativo nin político institucional. O que sí que é certo é que a pequenos niveles, porque, bueno, unha das nosas bases é ese compromiso co entorno, entón moitas das cousas, dos lugares nos que se traballa, as cousas que se consiguen son a nivel local, non? Como máis comarcal. Entón, a eses niveles sí que ás veces podemos atopar algúns apoios ou sí que se poden preocupar por temas como a compra pública responsable, que é unha das vías de Reas que está aí incidindo bastante. Pero sí que ao final quedan como cousas anecdóticas, o sistema non varía, non? Simplemente que por iniciativa de algunhas persoas que teñen certa sensibilidade e que promoven e que loitan para que eso aconteza, pois finalmente acontece, pero depende moitísimo, bueno, pois os ciclos políticos son dos anos que duran, hai moitísimos factores que influen, as legislacións que se heredan anteriormente. E como hai moitísimas trabas que fan que o sistema está moi ben conformado para que, aínda que poda haber un apoio, moitas veces queda como un apoio de falado e de palmadita na espalda, pero non dun apoio real que podamos ver tangible, non? Que podamos tocar e ver efectivo. Entendo. Aínda entón queda un pequeno percorrido, un pequeno empuxón. E, finalmente, Marta, cando falamos de crise, entendo que non só entendemos esta crise como unha crise económica e financeira, sobre todo, senón tamén como unha crise alimentaria e medioambiental. Que elementos caracterizan a economía social e solidaria para atallar estas últimas crises, esta crise alimentaria e medioambiental? Que opinas? Está máis que demostrado que as entidades, os proxectos, as empresas que teñen a filosofía da economía social e solidaria detrás son máis resilientes, non? Soportan máis as crises porque simplemente, sencillamente, e máis as crises capitalistas, sencillamente están en noutras vías, non? E os seus sistemas para manterse son outros. Como non teñen esa expectativa de medrar e acumular capital, é moito máis fácil que se manteñan no tempo, non? Eso non quere dicir que estemos nun sitio ideal nin paradisiaco, porque non, porque todo isto implica moitísimo traballo despois e que as expectativas están nun sitio que xa fai que todas estas crisis non teñan ese impacto tan grande, non? Entón, partindo desa base, xa son ferramentas suficientes, non? Que ademais, bueno, se entende que para poder sair desta hai que ter en conta o noso entorno, o noso planeta, entender que só temos un e que hai que mantelo para poder perdurar, non? E entón, as entidades que forman parte da economía social teñen eso moi presente e moitísimos dos seus traballos van mantendo isto, non? E tendo iso como unha vía, non só de unha idea filosófica, senón que ademais ou máis idealista, senón que ademais son proxectos que se dedican a manter iso, non? Pois de agroecoloxía, de reutilización, todo ese son proxectos que normalmente encaixan dentro da economía social, non? Marta,
Pois moitas gracias por contarnos que é REAS. Necesitamos máis economía social e solidaria. Así que adiante, moitas gracias por compartir o teu tempo. Boa tarde. Boa tarde.